Dende onte a Biblioteca Municipal de Sanxenxo volveu á actividade, pero este regreso pouco ten que ver coa normalidade que se vivía antes de que a pandemia do coronavirus dera a volta ao mundo. Toda a base de cita previa ou chaman por teléfono ou tamén, como xa temos o listado dos usuarios, vamos chamándonos tamén a xente para que sepan, xa que saiban que estamos abertos. Rosi e Carmela son as bibliotecarias que están á fronte deste servizo municipal no seu camiño cara á nova normalidade. Na porta principal do Auditorio Emilia Pardo Bazán atopamos un primeiro posto onde facer as devolucións. Este material ten que pasar a súa particular corentena. Se queremos levar un novo préstamo, un segundo posto agárdanos á entrada da sala da biblioteca no primeiro andar. Todas aquelas caixas que hai ali son pos libros que xa nos están devolvendo. Teñen que pasar un proceso de 14 días metidos en caixas, que é algo que lle chama moita atención a xente, porque di, carai, e 14 días é o protocolo que nos mandan. Teñen que adaptarse a todas as medidas de prevención marcadas polo Ministerio de Sanidade e os xeles hidroalcohólicos e as máscaras convertéronse tamén en elementos fundamentais no seu día a día. Xeles, tanto na entrada de abaixo, como na entrada da biblioteca, como no mostrador, como nos nosos postos, as medidas de distanciamiento, o das pantallas, non podemos recibir a xente se non traen máscara. Polo de momento a biblioteca só está disponible para o préstamo e devolución de material e os usuarios non poden acceder á sala. Que ocorre? Que agora non son eles os que escollen. Eles para escoller ou miran na páxina da biblioteca no PAC, aí buscan, fanos a petición e nos buscamos xa os libros e despois xa os levan. Ou, como está ocurrindo, veñen e dinnos, pois a mí o que me gusta son libros de historia. Pois ti colles, buscas libros de historia, os enseñas, máis menos, para que miren. A colección está pechada ao público, a biblioteca infantil pechada ao público. O sea, eles non poden tocar nada, porque no momento que calquer usuario tocara un libro, ese libro pasaría a cuarentena. Entonces, sí se pode vir a facer consulta, pero consulta de libros que non se prestan. A Biblioteca de Sanxenxo no Auditorio Emilia Pardo Bazán está aberta entre as 11 da mañá e as 2 da tarde. Poden contactar a través dos teléfonos 986 727 936 e o correo sanxenxo.rbgalicia@idolocal.es. E recorden, mentres a nova normalidade non se pareza máis á que tiñamos antes da COVID-19, precisarán de cita previa para chegarse.